No mundo da política, a comunicación ten que ser fluida e, ademais, a nivel institucional, o máis transparente posible para que non se pretenda instrumentalizar determinados asuntos, basicamente, para un ou outro partido. Ben a conto porque hoxe producíase un feito curioso. Tiñamos unha convocatoria de rolda de prensa, era esta mesma mañá no Concello Estradense, era, como xa lles contábamos onte, unha zona, unha parte do grupo socialista que se chegaba ata o Concello da Estrada para analizar co alcalde, o tamén socialista José Antonio Dono, distintos aspectos e entre eles a cidade do moble da Estrada. Despois teremos evidentemente tempo para contalles o que aí acontecía, pero é que despois, apenas unha hora despois, presentábase tamén en rolda de prensa unha feira, a 10ª feira profesional do moble de Galicia, coa presencia da directora xeral de Comercio da Xunta de Galicia, que adiantaba precisamente que o Consello da Xunta aprobara as modificacións do plan sectorial da cidade do moble. En definitiva, por un lado, inicialmente, nesa primeira rolda de prensa dende a zona socialista criticábase duramente a Xunta de Galicia por ter paralizado un proxecto que tamén tiveron paralizado os propios socialistas e, posteriormente, xustamente apenas unha hora despois, dende a zona do Partido Popular ou a Xunta de Galicia falábase da aprobación desa modificación do proxecto sectorial da cidade do moble. En definitiva, o que queda patente é, por un lado, a descoordinación e, por outro lado, a falta de comunicación entre as administracións. Por certo, que na segunda da rolda de prensa estaba tamén o alcalde da Estrada, o socialista José Antonio Dono, que obviamente tiña que estar calado, estivo calado, despois de escoitar da directora xeral de Comercio nada máis e nada menos que a nova que minutos antes estaban solicitando no propio Concello Estradense. En definitiva, que seguimos mantendo a situación que tiñamos con unha falta absoluta de comunicación entre administracións e o máis grave que eso repercute directamente no que son o día a día de cada un dos veciños. É, obviamente, a miña opinión, pero, evidentemente, quedou hoxe máis que claro e despois verán vostedes neste tempo de información. O que, unha vez máis, les convido, moitas gracias por estar presentes e, a partir de agora, abrimos xa o capítulo de información, eso sí, como sempre, lembrando o que son os principais argumentos do día en titulares. Hoxe teño o orgullo e o placer de comunicar que foi aprobado a modificación sectorial do proxecto sectorial desta cidade do mundo no Consello da Xunta de hoxe mesmo, e que se atopan entre o público. Non vou a negar que perante estes meses tivemos un traballo arduo, derivado dunha situación especialmente adversa, económicamente falando, adversa para todos, pero moi especialmente para todos os empresarios que se atopan loitando político do Partido Socialista no Concello de Pontevedra e dicir que esta é unha xuntanza que estamos en colaboración co grupo parlamentario estamos levando a cabo estamos O índice de precios ao consumo aumentaba en Galicia 9 décimas en marzo respecto a febreiro, fundamentalmente influído polo encarecemento do vestido, calzado e o transporte. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, linxa, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda.
Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampeona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo. Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza.